Moi boa, estamos en directo no Voltas con Prato, o único programa de cociña en directo do mundo, o mellor programa de cociña do mundo, un programa que dura 30 minutos e o presentador titular aínda colle vacacións, pero querémolo así. Hoxe dixéronme que vai pasar algo no programa que eu nunca vira e co que non conto. Que mo dixo os grandísimos cociñeiros que temos hoxe. Forte aplauso para Begoña Vázquez e Xulio Mato. Que tal, como estades? Moi ben. É que dixesesme que hoxe ia a flipar. Vas flipar. Sí. Bueno, aquí se queres flipas todos os días, Sí, son un flipado. No, nós tamén. Nós tamén. Bueno, como estades? Moi ben. Bueno. Flipaos. Moi ben. Ben. Moi ben flipado. Estades ben? Sí, flipando. Pero con ganas de traballar. Siempre, Juan. Siempre, sí. Veña, pois que nos trae ese traballo é Josefa, de Crecente. Hola, soy Josefa, soy de Creciente y vengo para que me preparéis un solomillo. Yo lo hago, cortarlo, aplastarlo y a la plancha, con salsa de champiñones. Después, claro, lo acompañas con un arrocín blanco, patatas y guisantes y zanahoria. Me crié en un bar desde los 6 años hasta que me jubilé. A ver si me sorprendéis con otras recetas. Un saludo para mis hijos, mis nietos y para todos los que me conocen. Cochinito, cochinito. Josefa criouse nun bar, non saber se nos jubilamos nel. Solombo de porco. Solombo de porco. Moi ben, unha maravilla, non? Sí, hombre. Ela puxo unha proposta aí, pero vos, como sempre, lle dar unha volta. Sí. Que me vai poñer a súa proposta primeiro? Pois mira, xepezo eu. Venga. Eu vou facer un prato que para a miña xeración e as que son maiores... Pero por que che dá risa? Porque non sei como explicarche o que vou facer. Mira, eu vou facer aquí dentro unha Nese bomba... cáliz, Neste cáliz vou facer Sí. unha bomba de tociño entrefebrado e solombo. Bomba de tociño. Unha bomba. Entrefebrado e solombo. Para flipar. Eu, cando mo plantexaron, flipei tamén. Vale. As túas musas. As miñas musas, sí, así é. Unha bomba Unha bomba de tociño entrefebrado e solombo. Toma. De momento non hai máis explicación, non? No, bueno, que... Non me parece pouco, A ver se cumpre as expectativas despois. Verémolo. O prato de Xulio promete ser unha bomba. Ti que vas facer, Begoña? Por mira, Algo o meu nunca visto. é algo nunca visto. Sí. En televisión. Sabes que cando se di Nunca se viu. algo nunca viste en televisión, sabes o que di Toñito de Boi? Que di? Por algo será. Por algo será. Vale, ya. Pois isto mismo. Desto vais a falar en Foro Coches toda a semana. A ver, contame. Vamos a facer unhas espigas de millo. Sí? Vámonos facer. Vamos a aprender como teñen que estar para poder facelas. Pero ela Non pediu vale solombo, toda, pediu Non é solombo. Xa o sei. Vale. Pero é interesante ver as espigas. Vale. E por vamos facer o solombo. Fumaches algunha vez nunha sartén? A fumar. A fumar. Fumar no, a fumar. No, nunca o fixe, nunca dixo. Pois hoxe vamos a fumar un solombo aquí. A fumar un solombo? Aquí, Con sí. millo. No, con millo non. Begoña, Con que serrín. as espigas non che impidan ver o solombo. No. Xa foi boa, Bueno, pois temos unha bomba Bueno, vamos a mandar un bico a Lola. Claro que sí. É verdad. Un bico moi grande Un a bico moi Lola. grande. A nosa compañeira. E a Roberto tamén. Roberto tamén. Que é un día fastidiado para eles e moi fastidiado para nós tamén, pero a mellor homenaxe que lles podemos render é facendo televisión e acompañando a toda a xente que pro que les dedican a súa vida tamén. Comezamos cociñando con Begoña? Veña, vamos. Veña, imos. A ver, Semillo, a ver, que vas a facer? Que xe ten mirada traviesa, Mira. Begoña. A ver. E que estas foron as miñas muñecas hasta que tuve 9 anos porque miña mãe as que me compraba eu escarallaba todas. Sabes? E xogabas, facías bonecas con millo? Sí, home, claro, facíalle unhos ollos e así. Así? E así. E unha chamábase Maruxa e outra Teresa. E falaba con elas así. Porque miña mãe dicía, non che compro máis nada. Pa que rompas. E cortaba o pelo, non ves? Isto pode cortar o pelo, vas sacando así, vas cortando o pelo, non ves? Sí. Abre todo aí. Bueno, mira. Despois, hai unha tradición na miña casa que era poñelas na cociña de ferro, Vale. que era moi guai, que é pintalas con un pouquiño de aceite ou de... Non te manques co coitelo. Estaba facendo un... Uns ollos. Gustoume a tua idea, sí. Sí. Mira, este pelo é moi bo, vou che dar un remedio. Este pelo é moi bo para a infección de orina. Sécalo e férvelo e despois... tómalo, é verdad. A mí sabe tolo, pero prefiero uns antibióticos, pero bueno. No, pois é mellor o remedio natural. ¿Ah, sí? Sempre. Quedan bonitas. Que ten que ter o millo Mira, para mira. que... Parece a Ian, o noso compañero. Mira. Ian, chantado. Perdón, contame, Begoña. Que ten que ter o millo para que este bo. A ver, Vale, mira. Viches o que fixo? estourou. Mira, aí, para que o vexa a xente. Mira, estourou. Ves? Sí, Vale, pois é interesante que boto leite, así. vale. Ves?
Vis como solta? Aí está no punto. Aí está no punto. Moi ben. Si está moi pasado, depois queda duro, entón non está rico. Entón, isto que vamos facer é cortalo así. Nós o que facíamos é botalo na plancha de ferro da cociña de ferro e xa se iba... Moi Begoña, que vai facer... Vai preparar cocho con que comen os cochos. Exactamente, isto é un círculo cerrado. Sí, señora. Sí, sí. Cocho ao cuadrado. Círculo cerrado total, eh? Vale, manteiga... Manteiga, vámoslo pintar con manteiga, vale? Moi ben. Vamos pintar as mazarocas. Cuídame aí, faime así. Jessy. Así. Ah, vale. Una mazorca, Jessy. Vale, moi ben, fago así. Fantástico. Esa mantequilla, Sí que é Julio, certo que a manteiga quedalle moi ben. Cando Quédalle pasou o genial. millo ao forno, botes de manteiga por riba, eso é maravilla. Está riquísimo. Moi ben. Vamos a limpar esto. Aí está. Así. Non estará moi quente, Begoña. Báixalle, si ves que tal. Sí, pero non sei... Está o 6, non, Ah, está vale, ben. vale, vale. Está o 6, moi ben. Por ves que agora o millo que está xusto tenro, vale? Vale. Vámonos a poñer así e botaslle un pouquiño de sal e un pouquiño de manteiga. Vale. Sale manteiga. Sal e manteiga, sí. Está a derreterse prácticamente de todo xa, De todo. Vamos pintar unha Vale. e xa te podes ir con Xulio. Porque valas pintar. Bueno, es pintar, sí. Bueno, a ver. Con esto, que é de plástico, a min gusta máis as outras as de pintar. Por qué? Porque sí, porque a min estas de plástico non me enrolla Pero moito. son menos higiénicas, non? As outras, ou non? No, eso dicen, pero no. Se as lavas ben e as secas ben... Tamén a madeira antes non se podía usar, hasta a borde de Sí. madeira, e agora está demostrado que non é verdad. Bueno, Que son peor comerte microplásticos. vale. Vale. Necesitas algo máis de preparación ou vas pintar Nada, vou directamente? pintar unha e poñerlle un poquinho de sal e xa está. Pois iso xa ten boa pinta, pero de momento non emprego o solombo. Vou ir con Xulio Mato a ver que o xeto colle de artificiero, está facendo unha bomba. Eso é, moi Sí, ben. señor. Joder, como finas, que pasada. Bueno, fago un pouco. Mira, teño aquí un refritiño, allo, cebola, pimento vermello e vamos a botar ahora uns champiñóns, todo picadiño, vale? Sí, señor. Isto vai ir dentro da bomba, Vale. Que a bomba, xa vai ser todo, a bomba. Vixo o champiñón moi blanquiño. Pode ser que se lle teña que botar limón para que quede branco? No, No. simplemente o piquei. Vale, vale. No. No, se lle botamos limón, igual cambiamos o sabor desta receita, desta bomba de receita. Mira, entón, vámoslo deixar, vámoslo tapar para que lle axude a pocharse, vale? Sí, Mira, señor. aquí teño o solombo, xa o limpei, Vale. e teño troceado, vale? Solombo de porco, sin darle máis un voltas. solombo de porco. Moi ben. Entón, ahora vamos a facer un adobiño. Mira, vamos a botar un poquinho de aceite, Vale. vamos a dar un toque de pimento doce moído, Un toque un poquinho importante. de allo en pó, claro, queremos que nos quede vermello, Allo en pó e pimenta. Dixemos que era unha bomba, entón ten que ser Sí, unha bomba. señor. Sí, señor. Vale, entón vamos a Aceite, mesturar. pimentón, 12 era, verdade? 12, sí. Hombre, Vale. se somos moi pirotécnicos podemos botar picante, pero vámoslo deixar así. Vale, moi ben. Mesturamos todo ben. Isto vámoslo pasar pola tixola. Que cor colleu xa ese solombo, Claro, por eso hai que botar bastante pimento doce para que nos colla. Ahora, mentras nos quece a tixola, este vai ser... queremos chegar aquí, vale? Este é a base. Ese xa o traías feito da casa. Este é outro aí, Vale. Pero vamos facer unha hora. Ah, vale, moi ben. Claro, mira. Enchemos toda a base de tociño entrefebrado. Que che pasa? Tes moito... Porque está moito bafo, Podes... Espera, pero destapámoslo, hombre, se che Hombre, molesta... no. Ti estate cómodo, hombre, está na túa casa, estate cómodo. Aí está. Moi ben, Aí quenta isto, Sí, verdad, eso é bo. Na cociña Ningún nunca, alimento, na cociña que nunca se maravilla. pasa frío, Mira, entón vamos enchendo toda a base da copa. Vale. Aquí dentro vamos a poñer o solombo marcado e despois vamos a cubrir con estas verduriñas. Vale, perfecto. Entendemos que é unha comida bastante calórica. Claro. Isto non é para ir despois para o sofá, despois hai que ir a andar. Sí, señor. Moi ben. Pero veixo que xa empeza a cuidar a presentación dende un inicio, Sí, isto é unha fantasía. É que na miña época cuidábase moitísimas presentacións. Cañotas, perdón, Juan. Agora as novas xeracións xa son todo osmotizaciones e Vale. cosas así. Isto é... Esperemos que a Josefa non lle quitara moito a carne de cocho médico, pero bueno, propuxo ela o solombo. Tamén, digo eu, É certo. podía haber traído algo de froitas, ou non? Ten razón. Mira, isto xa vai collendo, ves? Xa Boa vai- pinta, xa vai todo cociñando. picadiño. Isto que queremos é que se nos este prácticamente rematado antes de botarlo aquí, vale? Está o 9, que a mí me gusta ver estes datos. Sí, isto é un refogado, pero rápido, o sea, hai que fritir prácticamente a verdura, vale? Fantástico.
E el Xulio sigue preparando a seguinte bomba de touciño entreferbrado e solombo de porco, e creo que un momento perfecto para recibir cun fortísimo aplauso a Josefa de Crecente. Un aplauso para Josefa. ¿Qué tal, Josefa? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Muy bien, muy bien. Yo muy bien, muy bien. Aquí está Xulio Mato facendo, dándolle unha volta. Josefa, buenos días. ¿Qué tal? Como estás? Achégate aquí, non tonteas. Estou facendo unha bomba de ya veo. touciño e solombo. Mira, teño aquí xa un refritiño en marcha. Una salsita. Teño aquí teño aí o solombo que xa está mariñando. Isto como vai? Vámoslo subir un pouco. Vale. Vámoslo subir, mira. Que número está, Juan, para que O sepa a sete. xente? O O sete. sete. Vámoslo ter aí o 7 porque senón corremos o risco de que se nos queime o pemento 12, vale? Moi ben. Eso vai ir aquí, non hai que vámoslo selar, vámoslo poñer aquí, vámoslo cubrir con verdura, vámoslo botar queixo, vámoslo cerrar e vai ir ao Ao forno. forno. Despois vamos facer unha salsiña para pintalo. Toma. Super rica, xa verás. Gusta esa proposta de Xulio? Sí, sí. Había que probarla, claro. Hai que probarla. Vala, probar, vala. Pero é probar. divertida, Pero es. Claro, esto... Sí, pero bueno, lo que dice él es una bomba. Esto te, si gramos, é unha bomba, sí. Esto una vez al mes. Claro, esto... Sí, hombre, unha vez ao mes. Que Esto recoméndano 3 de cada 2 cardiólogos. Ti non coñecías esta receita, non, Josefa? No. No, la así coñecía. Bueno, con pero bacon, para no. probar hoxe, mira que... Se fa dixo ben, Vestirnos de las copas, Muy bonita, muy Sí, bonita, señor. sí, señor. Unha maravilla. Muy bonito. E despois, se me dá tempo, faremos unha pataca. Vale? Vale. Veña, para acompañalo. A mí me parece estupendo. A ver, como Sempre hai que acompañar, non a carne con Claro, algo. sí. Claro, hombre. Que maravilla. Bueno, pues se me guarnición deixades o así. un huequiño, vou ir botando. Josefa Muy bien. necesita certa intimidade de Xulio co seu solombo. Hombre, muy bien. E agora Begoña vaiche explicar a movida que vai facer. Hola, ¿qué tal? Pincho un golpe a ti, Sí, Dicho xa mamá. vi, xa vi. Vou a facerche estas espigas. Comíchelas algunha vez? No, no soy Pues partidaria. súper ricas. No soy partidaria, yo qué sé. Do millo? Nada, non te gusta o millo. Soy muy vieja. ¿Qué va? Para las cosas modernas. Sí, isto non é moderno. Está Soy muy jodida, vieja. Begoña. Está Que va, isto fastidiada. facía a miña abuela. Begoña dixo que non era partidaria. Bueno. Dalle o carrete para Eu atrás, fai o vouche solombo a facer. plancha e Sí, tira para E allá. despois, sabes che gusta, porque é super doce, depois ten o toquiño, ese, un puntiño salado e un puntiño de manteiga. Pero por que dis Y que el estás mar. moi anticuada? Porque ti consideras que esta é comida pos porcos? No, ela pensa que é moderno. No, es que yo nunca lo hice en este plato, ni nunca lo vi. Vale, vale. ¿Entiendes? Esto- Yo trabajé en varios restaurantes. Ah. Y entonces nunca lo vi ni lo oí. Entonces, Pues me este hecho me muy parece antiguo. moderna, ¿me entiendes? Que Lo va que moi quiero antigo. decir? Isto facía moita xente antes, cando non había moito de comer nas casas, tiñamos millo e había millo, Lo porque entiendo, habíase lo o millo entiendo, na... lo entiendo, sí, lo entiendo. Mira, ves? Non che vai dar a razón, que é terca. No. Pero hay yo que le doy- probar, hay que probar. Exacto, Claro que sí. exacto. Bueno, vouche facer un solomillo afumado. A ti gustache así o toque afumado da parrilla? Sí, pero tú na parrilla non vas facer, vas facer Na na aquí plancha. non hai parrilla? Na plancha. Pero voulle dar o toque afumado, porque Sí. vou a fumar o solombo. Sí, o solomillo na lata. Así. Que Vamos, botache? o serrín. serrín. A ver, é un serrín, vale? É un serrín que hai que comprar, que non é o serrín das rachas. Vale. Vale, tú non, se eres carpinteiro non podes coller o serrín das rachas ou A ver. da- Es especial fumar. para cociñar. Neste caso é de olivo. Vale. Mira, ¿por dónde? Entón, vamos a facer así. Un fai unha bomba, outra planta lle lume, isto non sei como vamos a acabar, Josefa. Sí, Ahí. sí, yo lo entiendo. Aí. Agora vamos a meter o solombo. Aí. Aí está. Vai facendo fumo. Se o está facendo mal, Xulio, como nos damos conta de se o está facendo mal? Non, está facendo ben. Sí. Es claro, eso ten Sí, que, sí, ten que sí. fumear. Ah, toma, e ahora tapas aí. Claro, Ahora tápase. Que con el humo... E vamos a coges deixar la así, sustancia. que se vaya facendo fumo 2 minutiños. Con Vale, la ves que xa vai sustancia. collendo fumo. Eso vais a fumando. Depois que vamos facer é planchealo e listo. Como ule, Como xa, che gusta a ti a carne? Mal hecha. Mal feita. Pero porco Moi non. ben. O porco non. Millor feito. Un pouquiño Un máis. pouquiño millor. Vale, perfecto. Ou máis, perdón. Punto máis. Eso. Como se Moi di nos ben. restaurantes, non? Eso. Ves que vai salindo fumiño así por aí e vai tapando aí todo... E nos podemos mercar serrín para fumar na casa e hai de Podemos diferentes mercar serrín, madeiras. Hai de diferentes madeiras. A min gustame moito de naranxo porque lle dá ese rollo anaranxado ás Claro. carnes e sobre todo a de porco que dalle moi ben. Pero tes, por exemplo, de madeiras nobles sempre. Vale, pero por exemplo, de amendo, non sei como se dice en gallego. Almendro. ¿Tú sabes con qué hago el churrasco en casa? Con la leña del laurel. Ah, tamén, pode llevar un Claro, saborcillo, non? O dalle un loureiro. toque, sí, Claro que sí. sempre. Moi ben. Ahora Eso, vamos lle dando así. Porque tenemos leña de todo. Hasta de olivo temos. E aquí que estabas facendo? E unhas poucas amendoas.
para acompañalo despois. Ah, vale. Con almendra. Bueno, ten boa pinta, non? No, muy bien, muy bien. A ver, así de entrada, que prato che conquista máis? O de Begoña ou de Xulio? No sé. Oxe non me vale, no. Hai que decir... Tengo que probarlo yo así. Tienes que probarlo, pero Xulio... A lo mejor me sorprenden. Ah, xa me acaba de dar unha pista. De momento lle gusta máis o de Xulio e o mellor lle sorprende Begoña. Claro. A ver, vamos a intentalo. Yo, sin aprobar, no sé decir cuál me va a gustar. Claro. Muy bien. Mira que pinta teñe, La Muy boa verdad pinta, que sí. Xa verás que ricas quedan. Pues puede ser, mira. Pues Bueno, Josefa, pois ahora solo toca agardar, botarlle un ollo... ya lo haré yo en casa. Efectivamente, e facer fame. Forte aplauso para Josefa. Josefa, podes te sentar aí. De maravilla. ¡Ostras! Mira o que teño aquí, Juan. Mirade aquí o que está facendo Xulio. Mirade aquí o que está facendo Xulio. Xa metemos os 2 toriños de solombo en cada bomba, vale? Sí. E cubrimos todo, como ves, ca verduriña. Wow. Facemos así un poquinho de presión para que vaya para baixo. Pinta, E agora aquí vamos a relar o queixo e cerramos e ao forno. Tipo de queixo. Un curado que podamos relar. Vale. Neste caso é un galego curado. Buah, que pinta. A mí conquista isto, Ah, que sí, buah, que... Porque aparte é un prato divertido. Isto é moi san, Sí, a ver, san, todo o que hai aquí é de verdade. Quer dizer, é verdura, Eso é é queixo, certo. é porco. Eso é certo. E agora o que vamos a hacer é ir pechando. A ver, Vamos a pechar. toma bomba de touciño entre ferverado Bomba de con touciño, solombo. temos o forno ben quente para que isto nos doure e se nos vai cociñando. E non pasa nada porque escorra un pouco de... No, ainda que escorra, no. O que? O xugo, non Sí, pasa nada. Vale. E agora isto que vamos facer, vámoslo pasar, que va para aquí, Tras. sacámoslo así, e para que non se nos abra, vamos a poñer un pau. A mí che dixo o público, ole! Dixo aí. Ole. Aí lo está. Entón isto que vamos meter agora no forno e vai ser a nosa bomba. Vale. Quería poñer 3, pero vou poñer 2, porque non me collen. Vale. Recoméndase un por cabeza, non? Sí, ou medio, a poder ser. Que pintaza, que maravilla. Ben, pois imos deixar que Xulio se concentre na elaboración das súas bombas e realmente decirvos que hoxe cociñamos o lombo de porco. Esa delicia deliciosa que a todos nos encanta e que case sempre podemos permitirnos, porque este é un dos nosos cortes favoritos en fresco e iso notase no prezo. Así que se alguén se anima, que abra carteira e non moito. Hoxe mercámolo a 8 euros, un prezo máis que razoable para un bo prato. Esta carne tenra, a poucas, o único perigo é pasarse de voltas con ela, pero admite case todo. Salsas, aderezos, acompañamentos. Vamos dar un segredo. Tomade nota das receitas de hoxe. Sí, son algo extravagantes, diredes vos, pero cun resultado espectacular que paga a pena. Palabra de Fran Cayotas. Palabra de Juan Fuentes. Despois nos lo contades en @avoltascoprato. Begoña, eu presumí sin saber o resultado, pero deixar algo ben, Non non? te vamos deixar nunca mal, Juan. Moi ben, así me gusta. Bueno, mira, ves? Ves Vale. o fumo? Voucho levantar ahora. Mira. Viches? Aí está. Tuvémolo 2 minutiños. Isto é unha Como maravilla. Cheira de maravilla, Parece que fixaste xa a parrilla. Unha lata de conserva Decir que con serrín. esto está sin calor, Vale. Sí, simplemente fixeche unha cámara. con Simplemente, isto. exacto, Vale. unha cámara nada máis. Podémolo facer con 2 sarténs, podémolo facer 2 latas do forno, que queiramos, vale? Ok. Vamos allá. Ahora vamos a marcar o solombo. Como sabes que ando está o millo? Mira, pois xa cando está así douradinho, ves que bonito queda. Sí, queda bonito, Xa está feito, Moi ben. Pobre Maruxa Está interesa. buenísimo de facer. Aí está, vale. Isto é un recuerdo meu de infancia. Fantástico. E de todos nós, que penso que todos fomos Sí, ao millo todos- alguna vez. O millo, comiches mazorca. O millo dun veciño, claro. Non comiches espigas. Ou moitas. Por eso. Pero decíanos, por onde ides comendo, porque eu preguntei a Josefa por iso, onde ides non pode, decíanos, onde ides comendo a comida dos porcos? Estaban ben ricos. Sí, está moi rica, Sí, sí. Home, en Estados Unidos faise moitísimo a mazorca. México tamén. Sí. Remexe máis aí, que se me van a queimar. Dalle aí. Recordamos que o Solombo aínda non o preparou, aínda non o botou en quente, pero xa está afumado, Xa non? temos a plancha, que vamos a poñer a tope. Poñelo a E agora traballar, vamos a facer Begoña. tamén unha salsiña de queixo.
Vale. Vale, limpei a codia cun pouquiño cun pano húmedo, vale? Ok. E sempre se usa a codia tamén. Porque, bueno, Os tamén lle queixos dá... afumados, porque ten o sabor do fumo. Sí, señora, claro que sí. E o resto é Entón, nata, non? O resto é nata, vamos a botar un poquinho de salsa, temos unha salsa, vale? Moi ben. Así. Pouco xeito lle dou isto, No, ainda lle dar millor, Sí. A ver, sí, hai xente neste plató que... Sí, sí, sí. Ahora mismo non está aquí. Pero... Vale. No está ni neste continente. No, está a Pero- 12.000 kilómetros. Cuidado, Sí, cuidado, A ver se volve. Vale, aí vas marcar o solombo, non? E aquí vou marcar o solombo así. Vamos a ir Venga. poñendo. Fantástico. Mira, ten un toque afumadiño. Puxo o 9, que os evade na casa. Sí, fuerte. Ahora vamos a ir marcando, que nos quede ben douradiño. Fuerte vai Begoña, hoxe ten unha boa receita. Vou ir con Xulio a ver que está preparada agora mesmo. Pues mira, mientras Está mi niña jodiendo se estaba adiantando, porque despois igual non me dá tempo, estas unhas pataquiñas, pero xa remato, mira. Vamos a facer unhas pataquiñas palla, porque se non temos tempo por vais a... favor, eso non vale para nada, a pataca palla. Fai unhas patacas fritidas de verdade. Pues, bueno, fritir, Sí. Vale. Hoxe facemos unha bomba e hai que xogar coa comida. Hombre, Vale. claro, vamos, es que... Sodes fans das patacas pallas, sodes fans das patacas Hombre, claro. fritidas de toda a vida, en Claro. dados ou en... Eu estou vendo, mira como suben os likes. Ta, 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 ta. Sí, señor. Bueno, son moitas preguntas que fixen, pero podo aproveitar para facer pregunta de concurso. Con que envolve Xulio o solombo? Cun pouquiño de touciño. Vale? Con que o envolves? Cun pouquiño de touciño. Un poquinho... De touciño. Sí, pero potache bastante. Vamos a deixar aí que vaya soltando a Veña. fécula pataca. Mira, aquí teño ketchup. Vamos a facer unha salsa para darlle unha pintadiña a ese... Con ketchup. Con ketchup. Vale. Con ketchup e máis cousas. Mira, temos aquí un poquinho de... Porque o ketchup que é unha salsa de tomate concentrado. No, é unha salsa de tomate que ten un montón de cousas. Sí? Sí. Non sabía. Ahora mismo de memoria non sei todo o que leva, pero leva un montón de cousas. Non te preocupes. Un montón de... Mira, vamos a botar tamén un poquinho de mostaza. Vale? Vamos a botar un poquinho de vinagre. Un toquiño. Moi E un ben. poquinho de salsa de soya. Con isto que vamos a facer é unha salsa e un toquiño de aceite. Ten nome esa salsa? Ten salsa para mollar a bomba. Vale. Perfecto, xa puxemos un nome. Podemos... Mira, vamos a mesturar ben para que se disolva un poquinho de azúcar. E con isto que vamos a facer é pintar. Vamos a deixar un par de minutinhos máis e vamos pintar por riba para que dore. Vale. A ver o que sabe. píntalo e outra vez ao forno, non? E outra vez ao forno, eso. Moi ben, así para que queda nos faga así con como unha xugo, por película. favor. Podémoslo sacar xa, para que nos faga aí unha película que para darlle Sí. tempo, porque senón isto é tempo real, ou se non hai cambiazo nin nada. Ah, no? No. Moi ben. Xulio está Entón, vamos facendo a sacar. números. Mira, xa empezou a fundir ben o touciño. E agora o que vamos a facer é pintar isto para que nos colla unha costriña. Sí, sí. Ademais, menú apto para veganos, para todos. Sí, isto, vamos. Con isto... O que sabes para que non é este menú? Para que? Para tonterías, isto é, de verdad. Gústame, Prato sin tonterías. Prato sin tonterías. Isto é como di Armanda, isto é para ir a apañar o millo que ten aí Begoña e máis. Se estades moi pintores os dous, Ti estás con Begoña que prefires os pincéis e as brochas de pintar de toda a vida con pelo ou valenchas de goma? No, pero Begoña que fala das brochas ou da táboa? Quen sabe do que No, fala? das dúas cousas, de Das todo. dúas cousas. Eu non teño tantas tonterías. Como... eu, se teño unha de pelo, utilizo. Se teño unha de Moi ben. silicona, utilizo tamén. Sí que é certo que di Begoña, pero sobre todo nas táboas, que cando cortas moitas veces quedan hendiduras feitas. Sí. Cando volves cortar é moi fácil que salgan esquirlas e que as acabemos papando. É que el cual. Entón, son os microplásticos que falaba Bego. Mira, espera, que aquí Moi ben. se nos saleu isto un pouco de madre. Non vamos pasará, a meter pa dentro. ninguén o notara, Xulio. Sí, bueno, pero eu sí. Xa sabes que son un perfeccionista. Sí, señor. Vamos a pintar e vamos de volta para o forno. Canto tempo nos queda, Juan? Sabes canto nos queda? De tempo? Sí, 5 minutos 5 tamén. minutos. Pois vou facer as patacas. Tens que bulir, non? Ah, dalle tempo a facer as patacas, sí, Dame señor. tempo a facer as Está o patacas. tío aí calculando, está pintando aquí. Vamos a meter aí. Para que se nos cociñe esa... Oh, que ben cheira, costrita. Xulio pintando solombo, pintando a Vamos. mona, toda unha maravilla. Ei, temos chavada. Hola, hola, Mari de Viveiro. Mari, Hola, boas tardes. moi boa Mari. tarde, Mari, como estás? Moi ben, aquí vendo vos. Pois fantástico, moitas grazas. Pregunta, que pode levar 50 euros para a túa casa. Con que envolve Xulio o seu solombo? Con touciño. Moi ben. Sí, señora, Pouquiño. 50 euros. Era un pouquiño de Un pouquiño de touciño. touciño, Pero un moi ben, pouquiño moi ben. tampouco era. Moi ben, Xulio. moi ben. No, moi ben, moi ben. Moito ben. Mari, que receita che te mellor pinta?
Gustan máis dúas. Nadie calchete mellor pinta. A de Xulio gustame moito. Moi ben, molloso, fantástico. Moitas gracias. Mari, moitas gracias por chamar, parabéns. Gracias a vos. Miquiño Mari. Vamos a apartar esto un pouco do lume, que está moi quente, me dá Moi un pouco ben. de medo. Vamos a refriar un pouco o aceite. Vale. Pois Xulio queda coas patacas e eu, por si acaso saltes aceite, vou falando con Begoña, como vas? Pues mira, vou de maravilla. Sí. La verdad, sí. Baiche ben na vida de todos. Bueno, a ver, podía ir mellor, tamén me podía ir peor. Mira que posición de traballo, ela está tranquila, sí. Eu eso, estou así sempre. Moi ben. Gústame estar así para mirar a xente así mientras fan cousas. Recordamos o millo aquí salteando, cunha pintaza, tes aquí o preve coas améndoas e con Sí. nata. Non lle botaxe nada máis, non? No, non lle botei máis nada. Moi ben. Solamente a nata, o queixo e nada máis. E o solombo facéndose aí perfectamente, E o solombo facéndose ben. vale? Non como o de Dixo Xulio, que non sei como se lle fará. Claro, porque é difícil controlar iso no forno, non? Que di, señor? Está facendo o caldeiro, está cocido eso, non? Bueno, Josefa dixo que lle gustaba feita de porco. Feita. Punto máis. Punto máis. Como Eu vou se- deixar punto máis. Sí, sí, sí. Como se sabe que antes punto máis? Varios puntos máis. Mira, pois ahora mesmo, normalmente eu miro na man. Normalmente miro na man, non é porque o diga eu. Dícenos xente que sabe de cociña. Vale. Vale. Bueno, ti Eu sabes. solo de parvadas. Mira, aquí, vale, mira, tú ves que aquí tes diferentes puntos, aquí, Sí. vale? Aquí ves que está máis duro. Sí. Aquí xa un pouquiño menos. Sí. E aquí xa está máis blando. Sí. Aquí é punto máis. Aquí é punto e aquí é punto menos. Toma. Vale, Que vale. solamente que toques a carne xa vas a ver. Vale. Non fe falta meter a mano a ti sola. A min isto enseñou o meu xefe de cociña que cando eu tiña 18 anos, el tiña 65. Toma. E me Buah, dixo, Seguro que facía esta receita. esto fais así, seguro. Pero non sabe- Había non esa, pero unha parecida. Pero na súa memoria crees que merece un super consello? Home, sí, home, claro. Hai máis, que teño dito dele, Que a min enselloume moito. Pois veña, super consello. Super consello, hai que mirar o punto da carne na man. Aquí, punto máis, punto e punto menos. Simplemente é porque me están dicindo que é esa. Ves a man, aquí, nesta parte de aquí, punto máis, punto e punto menos, vale? Que a textura sabémoslo perfectamente. Un día que fagamos rap enseño outra cousa. Claro, pero se está cociñando un canteiro ten todo dura, man. Sí, tamén. Home, Pero é non, raro, home, que non, cociña home, non. canteiro. Bueno, xa a miña carne no caldeiro vai collendo color. Desde logo que sí, Sí, está a punto xa. Ten moi boa pinta. De dentro para fora. Moi boa pinta o que está a facer Begoña, moi boa pinta o que está facendo Xulio e eu penso que Josefa está dicindo que lle temos... No, Josefa, que pasa? Igual Que que la pasa? tortilla de Que está patata. desfacendo, Josefa? Conta. Nada. Ah, estaba desmirando o truco de Begoña. Es que es igual, tú también tocas la patata, la tortilla de patata, y según la quieras le vas quitando. O más dura, o más deshechita, o más... Ti ves tocando a tortilla. Sí, Recordamos que Josefa, ti traballache en un restaurante, Sí. que es cociñeira. sí. Vale. E hoxe nos propuxo solombo de porco, unha carne que está ben rica e que ademais estaba ao prezo. Sí. A de hoxe compramos a 8 euros o kilo, está moi ben, non? Está, sí. Sobre todo para poder experimentar como Sí, están sí. facendo eles. A ti como che gusta máis o solombo? Me gusta más a la plancha, A plancha, sí. con un pouco de pimenta, algo así. Sí, lo pongo igual que puso él en adobo, ¿Sí? con pimiento, ajo y perejil. Y lo dejo desde la mañana al mediodía. Y después la aplasto y la hago a la plancha. Aplástalo antes de facelo. Sí. Bueno, pois máis trucos que aprendemos. Ti moito non confías no do millo, non che convencíamos. No, el maíz nunca lo comí así como un... Como un prato, non? No, pues a lo mejor está buenísimo. No, que está bien rico, millo. Claro. Una No, maravilla. yo en lata lo tengo comido, pero así hecho nunca. Ni nunca En lo lata, vi. vale, hoxe non entender, en lata comestilo. Sí. Vale, as ensaladas, Sí, sobre todo. exacto, sí. Y hacerlo, bueno. Pues- pero así como lo hace ella, nunca lo vi, ni nunca lo escuché, ni nunca. Vai comprando millo porque vas ter que estar unha semana en ensaladas despois de cando probes o de Xulio, No. Esa bomba de tu de febrero. Ya tengo maíz, por eso no te preocupes. fantástico. Pues Josefa, vente conmigo que vamos a ver, a ver si o ten rematado Xulio. Vente conmigo, Josefa. Vamos para ali, a ver que... Sí, mira, Está sacando xa as patacas fritidas. Sí, Xa está sacando as pataquiñas, que xa está cantando a ovella. sí, señor. Por aquí, un poquinho de sal, así en quente, pero así. Ahí está. Listo. E ahora vamos a polo
Vamos a ver o que sae de aí. Veña, vámonos a ver. Precisas axuda? Cosa buena, no, mira que rico. Oh, qué pintaza ten eso, José. Mira, guai. Sí. Toma. Sí. Entróme todo fume nos ollos, pero ben. Mira, Ahí antes... está. Ahí está, fixeron- Non hai un ole pa Xulio, ole! O me digo. Moitas gracias. No, está muy bien. Ahora esto con cuidado, vamos a sacar de aquí. Cuidado, non te queimes, Xulio. Plantámoslo aí. E a ver se llevamos a cabo esto sin que abra. Non abre, ves? Sí que sale. Temos aí unha bomba. Toma. Un poquinho de pataca palla, inda que a ti non che gusten. Ves, esto máis da miña quinta non pode ser. Sí, no, es bueno. Aplauso para a proposta de Xulio. Mira de que bonita, Sí, señor. Valo ter que comer todo, Josefa. No, todo non te preocupes, todo non. Entonces quedo aquí toda la noche. Deixamos a Xulio empratando o resto e vente, porque Begoña está rematando xa tamén o seu Vamos prato. alá. ¿Ya ves? Así es como lo como. El ha yo. dixo algo nunca visto en televisión. Ni nunca en televisión, yo nunca lo vi. E o da fumar na tixola, Vaya truco, Eso sí, es un truco muy... Moi bo. Sí, señor. Xa verás que chulo. Sí, señor. Claro, se non temos parrilla por moitas veces e nos gusta Claro, ese sabor a fumo. Claro. Así vouche poñer así, 3 trociños. No, a mí no me Vou gusta. tratar aquí. Eso no. E vámoslo acompañar ca salsiña de queixo e cunhas améndoas cun pouquiño de ceboliño. Toma. Gustan chas Vou poñer a amendoas? mão así. Sí. Vale. Aí. Estas deixámoslas aquí. Prato arriscado, Begoña, pero me gusta, ten moi boa pinta. Arriesgar é o meu. É o teu. Sí. A ver, Menos bota- o puenting que me dá moito medo ás alturas. O resto, Pues deberías o probar resto unha me maravilla. pira. No. Toma, qué maravilla. Ahí Aplauso vai. para Begoña, fixadevos que maravilla está preparando aí. Aí. E rematámoslo ca améndoa. A ver, as amendoas. Aí, así un toque triscante. La almendra y perejil. O Un pouquiño de ceboliño. Ah, vale. Sí, Botolle. pero bueno, valería nos perexil perfectamente. Só botallo porque lle queda bonito. Pues Josefa, vente comigo porque... Agora chega por aquí. Chega o momento de probar. Vente por aquí. Na cabeceira da mesa, aí na cabeceira, con tirabuzón e todo, que maravilla. Qué Un maravilla, 10 para sí. esta figura artística. Aí tes a proposta de Xulio e a proposta de Begoña. Ti agora tes que probar os dous e decidir. Ui, non sabemos o que facemos hoxe. Estamos Momento aos para dos. facer a pregunta de concurso. Sí. Temos que facer outra pregunta. Con que pinta Begoña as mazorcas? Con manteiga. Con que? Con manteiga. Con qué? Manteiga. Moi ben, fantástico. Manteiga. A ver se chama alguén. Aí queda isto. Claro, de que... Sabemos para que é? O tupper, non sabes para qué. Temos chamada, moi boa tarde, José Manuel. Boas tardes. José Manuel da Coruña. Sí, señor. Que tal, como estás? Eu ben, e vosotros xa vixo que ben tamén, non? Bueno, estamos de maravilla aquí. José Manuel, con que pinta Begoña as mazorcas? Con manteiga. Moi ben. Moi ben, fantástico, 50 Sí, señor. euros, José Manuel. Oye, pois me veño moi ben que estou de cumpleanos. Como? Felicidades. Para Me veño Parabéns. moi ben que estou de cumpleanos. Qué maravilla. Pues un biquiño. Y vente un día a celebrarlo aquí con nós. Vale, José Manuel. Juan, ben? Oi, veña, vémonos, José Manuel. Josefa xa probou un prato, hai que probar o de Begoña. Vai dicir Josefa que engaña. O que perda vai me encher este tupper para ir para casa. O que perda. Porque hai que decir unha cousa. Que dá igual que engañe quen perda, estes días que estamos a volta co prato, como cociñan estes dous fenómenos. É increíble. Todo o que facedes é rico. E cada día facedes un prato novo. Eso é un espectáculo. É unha maravilla. Qué bonito, Juan. Sí, gracias, Juan, Sí. Nunca nos lo dixera. É a Hasta primeira dame que- ganas de é a chorar. primeira No, é que É a sois primeira unhas alabanza máquinas. que temos É a dun primeira alguén que ven aquí a presentar. Pois mira, que me estáme comentando que no público hai moita xente que fai as vosas receitas, na casa. Mira que vean, moitas Maravilla, gracias. Sois artistas que estades pois xerando unha tendencia en Galicia. De además Mans e Josefa. A bomba de touciño entreferverado e solombo de Xulio ou este solombo con Le millo daría. porque xogaba de pequena de Begoña. Que engaña hoxe o voltos co prato? Le daría la ganancia a los dos. Daría Claro. os dous, pero hai que dar yo un. Este. A bomba de Xulio gaña hoxe o voltos co prato e conquistou o bandullo de Josefa. Moitas grazas, Josefa. Parabéns, Xulio. Parabéns, Begoña, que sempre fan os pratos estupendos. E xa sabedes que se queredes vivir mellor, hai que comer mellor. E se o facedes de xeito divertido, pois aínda moito mellor tamén. Para iso tedes que ver a voltas co prato.